Vim de Santiago Padrón, cun xovet que ia rodear, descalciña de pe a perna sin comer nin almorzar. Por o camiño topábase ricas cousas de mercar, e aunque ganas tiña danos non tiña paz pagar. Un chegando a miña casa, toda rendida de andar, non tiña nela frangulla con que podría cear. As bagullas se me caían, que era aquel boita un dar fuga a porta dun veciño que tiña todo a fartar. Pediño unha pouca moa, e non me quixen prestar.